sin librar, no es conciliar. 15 días despois da súa primeira protesta, o persoal da Residencia de Maiores de Ribadumia volve saír á rúa. Faino para denunciar a súa situación laboral. Pide unha redución da carga de traballo, máis descanso e que se lles compensen os festivos nos que teñen que traballar. Tamén reclaman o incremento do cadro de persoal para poder atender mellor aos residentes. Denuncian as limitacións que padecen á hora de coidalos. Un auxiliar ten 8 minutos para levantar, asear, duchar a un residente. Cousa que ni unha persona na súa persona propia non é capaz de facelo en 8 minutos. Entonces, imagínate cal é o trato que ten que levar ese residente, ten que ir a toda velocidade. No centro traballan 75 persoas ao cargo de 150 anciáns, din que farían falta outros 50 empregados máis. Con todo, dende a dirección do centro, gardan silencio. De momento non nos dixeron absolutamente nada, non houbo ningún acercamiento, nin resposta, nin nada. Arroupando a súa concentración o concelleiro socialista Pepe Lede, tamén familiares de algúns dos residentes. Es vergonzoso que yo venga aquí el domingo a buscar a mi madrina, la cual yo soy tutora, por eso respaldo y tengo voz sobre ella. Solo había en todo el centro, con 150 de residentes, solamente había un enfermero, explicármelo. No está dirección, no hay médicos. E aquí se paga muchísimo dinero. E anuncia que ela persoalmente vai emprender accións legais contra Domusvi, a empresa responsable do centro. Lo voy a denunciar, inclusive esta semana yo me puse en contacto con la ley de la dependencia, hablé con la Xunta de Galicia, he puesto demandas a la Xunta de Galicia, ha venido aquí la Xunta de Inspecciones y ¿sabes lo que te contestan? Que no hay departamento jurídico porque está todo en regla. Cuando tú vas a inspección y haces una denuncia, los inspectores ya les avisan e saben lo que tienen que hacer e lo que no, porque todo é unha cadena. Os traballadores pola súa banda anuncian que van continuar con máis protestas ata que sexan escoitadas as súas demandas.